Na súa 20ª edición, o Salón do Libro renderá homenaxe a Antonio García Teijeiro. Será o 2 de abril. Ademais, o poeta e narrador galego, galardoado o ano pasado co Premio Nacional de Literatura Infantil e Juvenil por Poemar o Mar, será a figura central de actividades, obradoiros e exposicións. Que se valore a poesía no salón, que se valore a poesía nas bibliotecas escolares, que se valore a poesía nun premio nacional, para min é unha satisfacción enorme, porque todos sabemos que a poesía non deixa de ser unha irmá pobre da literatura. Pero iso sí, é a máis requerida cando as cousas non funcionan ben. Con este recoñecemento quérese destacar a potencialidade revolucionaria da poesía. Este ano queríamos, aparte de homenaxear tamén a lusofonía e utilizar como fío conductor a revolución, nada máis revolucionario que a poesía. A poesía nestes tempos de presas, de inmediatez, a poesía creo que marcaría un cambio revolucionario na vida das persoas. Con máis de 50 obras editadas, o autor centrouse nos últimos anos na poesía, da que reivindica o seu papel para transformar o mundo. Efectivamente, a poesía ten moito que ver coa revolución, porque eu creo que a poesía pode cambiar o mundo sempre e cando vaya cambiando os pequenos espacios de cada quen. Coa poesía non cambiamos o mundo, pero sí cambiamos os espazos máis preto de nós, máis próximos, e aí é como unha pequena revolución que eu levo experimentando durante moitísimos anos, non? A concelleira de Cultura lembrou que, aínda que o Salón tende á internacionalización, segue sendo moi importante a literatura infantil e juvenil, e ido no que Galicia segue a destacar. Nos estamos no Salón en un proceso de internacionalización, pero nunca perdemos de vista a nosa literatura. Nunca perdemos de vista a esencia do que é o Salón. O Salón está fundamentalmente asentado sobre a literatura infantil e juvenil galega. En pé de igualdade cas literaturas de outros lugares, de outros países e de outras culturas, pero as nosa, que ademais somos unha potencia. García Teijeiro declarouse moi vinculado a Pontevedra, onde estudou magisterio e foi xogador do Teucro. Este domingo, ás 12 horas, estará no Culturgal, no Pazo da Cultura.